A chuvia deu esta mañá unha pequena tregua, o que permitiu desenvolver con normalidade a tradicional ofrenda floral ante a escultura do escritor Ramón María del Valle Inclán, na praza do Cantón da Leña. O acto, que contou coa presenza do secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, e o propio neto do autor do esperpento, Xaquín del Valle Inclán Alsina, poñía o broche de ouro ás actividades organizadas ao longo de todo este mes de outubro polo Museo e o propio Concello para homenaxear a súa figura. Que se trata do 23º ano consecutivo que se celebran estas xornadas, que ofertan unha programación cultural específica que neste ano 2021 se fixo especial fincapé no teatro. Unha dúcia de actividades coas que honrar o literato e continuar coa divulgación e posta en valor da súa obra e figura. Unha programación feita dende a Pobra, para a Pobra, pero tamén para toda Galicia, así como podemos constatar na boa acollida destas diversas actividades ao abeiro deste outubro valleinclaniano. Son moitas actividades as que se realizan, alégrome tamén enormemente ese irmanamento co Concello de Vilanova de Arousa, o Concello Natalicio de Valle Inclán, onde tamén persiste ese traballo de lembranza, ese traballo de actualización, e eu creo que nese sentido, xa con isto remato, é moi importante a existencia de equipamentos culturais como esta Torre de Bermúdez, como este Museo de Valle Inclán aquí na Pobra, igual que a Casa Museo de Vilanova de Arousa, tamén no cuadrante. Moi importante poder nuclear parte desa actividade de espallamento, de difusión, de dinamización, neste caso a figura de Valle Inclán, desde equipamentos culturais como este Museo da Pobra do Caramiñal. Despois das intervencións e baixo os acordes do himno de Galicia, interpretado polo grupo de gaitas Os Carabeiros, realizouse a ofrenda floral ante a escultura. Posteriormente, as autoridades presentes trasladáronse ao interior do museo para visitar a exposición conmemorativa Ramón del Valle Inclán, convidado especial da República de México, do propio arquivo familiar de Xaquín del Valle Inclán. As xornadas chegarán mañá sábado ao seu remate, coa actuación de Teatro en Punto, que nas inmediacións do adro do Castelo, ás 8 da noite, presentará o espectáculo Palabras en Pedra, baseado en fragmentos das obras Mi hermana Antonia, El marqués de Bradomín e La lámpara maravillosa.